Da evidente relación entre lingua e poder político xa nos deixou constancia Nebrija no seu famoso prólogo de 1492, en que afirmaba que sempre a lingua fora compañeira do imperio, ou inclusive, uns poucos anos antes, Micer Gonzalo García de Santa María, o afirmar case coas mesmas palabras que la fabla comúnmente, máis que todas as outras cosas, sigue al imperio. Que claro o tiñan xa daquela os apoloxetas do imperialismo político-lingüístico castelán, e que claro o teñen tamén hoxe os defensores do español como idioma común, léase único, do Estado. En canto a algunhas persoas comprometidas na defensa de linguas minorizadas como o galego, se afanan en seguir en o xogo dos lingüicidas pretendendo negar tal vinculación entre lingua e poder político, mais só cando da defensa destas linguas minorizadas se tratar. Como se agora sí os procesos de sustitución da lingua propia por outra foránea fosen consecuencia da libre vontade das persoas, sen interferencia do poder político e sen se producir ningún tipo de conflito lingüístico. Só se recoñecerá a existencia deste conflicto se as persoas que falan linguas minorizadas pretenderen exercer plenamente os seus dereitos lingüísticos. Entón sí que se falará non só de conflito, mas tamén de imposición, de intolerancia e mesmo de atentado contra a liberdade. Por iso, Rafael Niñoles comeza a súa obra Idioma e Poder Político con estas palabras, sabemos felizmente traducidas para o galego pola propia Pilar García Negro e Antonio Molexón. E di Niñoles: o uso de dúas linguas nunha sociedade implica un conflito que só pode ser enunciado e resolvido afrontando os problemas sociais, económicos e políticos que implican a súa estrutura. Calquera estudo dirixido neste senso terá que explicar o papel que exercen as clases superiores na evolución sociolingüística e, nun plano xeral, a serie de presións sociais e institucionais baixo as que o desenvolvemento do idioma dominado estivo particularmente comprometido. A análise deste mecanismo constitúe, sen dúbida, a condición previa a calquera tentativa de normalización cultural. Ben, isto é o que nos di Niñoles. De que o galego e tamén a cultura galega foi unha lingua dominada, acho que non hai ningunha dúbida. É por isto que a normalización cultural e lingüística da nosa nación non se pode lograr ignorándomos a xénese e o percurso histórico de tal dominio. Eis, pois, a necesidade e a oportunidade de voltarmos a ollada para o pasado xustamente para darmos cos argumentos e coas estrategias para construirmos e afortalarmos o futuro da lingua e da cultura galegas, do país en definitiva. A historia das linguas é inseparável da historia dos povos que as crearon e que as falan. E isto é tamén válido para o galego, cuxa fortuna histórica non se pode disociar da seguida polo pobo que a foi modulando, que a empregou durante séculos como vehículo normal de expresión e de recreación artística. O historiador Emilio González López utilizou dúas palabras, grandeza e decadencia, para sintetizar nun título a historia do Reino da Galiza. Esas dúas palabras serven tamén para sintetizar, de algún modo, a historia da lingua galega. A grandeza, con todos os matices necesarios, podémola estender, neste caso, até finais do período medieval, e a decadencia, infelizmente, prolóngase desde o inicio da Idade Moderna até hoxe, tamén con algunhas particularidades, entre as que non se pode ocultar a gravidade da situación actual. Digámolo xa con clareza desde o inicio. En xeral, a lingua galega foi grande, isto é, foi normal e normalizada, e poño normalizada entre aspas, da sociedade galega, con prestixio e proxección exterior, en canto a Galiza tivo poder político propio e o exerceu como reino hexemónico dentro da Hispania cristiá, até o século XIII aproximadamente, sen sumisións ni independencia exterior. Continuou no a ser aínda durante un tempo, a pesar da progresiva perda da autonomía face a Castela a partir de 1230 e da lenta e progresiva penetración do castelán como consecuencia do prestixio que anteriormente alcanzara o galego como lingua de poder e de cultura e do esplendor da escola lírica trovadoresca, como vemos no século XIV e boa parte do XV, mesmo coa escola lírica galego-castelán. Entrou en decadencia definitivamente a fins da Idade Media, cando a Galiza, xa na altura dependente de Castela, é colonizada por esta,
a época da doma e castración, no reinado dos reis católicos. En síntese, 700 anos de normalidade face a 500 anos de conflito lingüístico. De lingua de reis e vasalos, de lingua cortesá e lingua en que se educaban os propios príncipes de Castela e de lingua lírica peninsular por excelencia, pasa a ser lingua grosera e áspera xa a finais do século XV, en expresión de Miguel ou de Micer Gonzalo García de Santa María, xa que anteriormente citara. Por que pasou isto? Pois porque aquela Galiza, dona dos seus propios destinos, que era nome xenérico da España, con H, cristiá, ao paso que Hispania designaba a mourería en expresión de dona Carolina Micaelis, enxalzada na poesía épica dos xermanos, nas sagas escandinavas, nos cantares de xesta, na historiografía flamenga ou árabe, etc., pasa a se converter en reino infeliz, país desventurado, de España, agora xa sen H, de España muladar, rincón del mundo, seguindo, ou segundo recolle, un poema anónimo castelán do século XVI. Cando a Galiza perdeu todo o poder político e se converteu nunha colonia de Castela, case tan remota como as colonias de ultramar, segundo a opinión expresada por Pilar Vázquez Cuesta, a lingua galega perdeu tamén todo o seu prestixio anterior e a súa normalidade social, embora continuase a ser a lingua falada pola inmensa maioría da populación. Foi a falta de poder político da Galiza a que conduciu o desprestixio e menosprezo do galego, a se iniciar así un proceso de sustitución lingüística que dura xa uns 500 anos, con perda constante de falantes, acelerada nos últimos tempos. Como se pode deter o proceso? A historia parece dicirnos e ensinarnos que é con poder ou peso político propio como se pode recuperar o prestixio social do idioma. A sociolingüística actual usa un anglicismo moito significativo para a recuperación das linguas minorizadas. Empoderamento, ou empowerment do inglés. Isto é, achegamento de poder social ou prestixio ao idioma dominado. Así o sinala Anxo Lorenzo nun artigo de 2008. O elemento que debe estar na base da recuperación do galego é o afortalamento do seu prestixio social e dos grupos sociais galegófonos, isto é, avanzar no empoderamento da lingua galega, pois unha lingua socialmente prestixiada mobilizará conciencias, esforzos e investimentos individuais. En canto a ausencia de prestixio lingüístico, contribúe para a desmotivación tanto da aprendizaxe como do uso. Isto é o que di Anxo Lorenzo. A pregunta é, ten a Galiza hoxe un poder político propio capaz de lle transferir tamén poder á lingua? Ten o goberno galego a vontade ou a liberdade para empoderar o galego? Danlle máis poder social e prestixio ao noso idioma as medidas tomadas polo actual goberno autonómico en que participa o investigador antes citado? A pregunta claramente é retórica. Mais voltemos á época medieval. Resulta evidente que desde instancias de poder político e académico se pretendeu ocultar a propia existencia do Reino da Galiza e, por tanto, tamén dos reis e cortes galegas. E se tentou presentar a lingua galega como unha lingua sempre envolta en problemas e sen capacidade para presentar ou para desempeñar funcións socialmente consideradas relevantes, como se dunha lingua eivada desde o inicio se tratase. Face a ocultación ou negación da Galiza medieval e da dignidade da súa lingua, construíuse un ideal castelanista con base precisamente, entre outros factores, na apropiación ou usurpación daquilo que levaba o selo galego, para, facendo unha lectura presentista do papel histórico de Castela, dar por feito que na Idade Media xa existía España na súa forma contemporánea, como nos di Camilo Nogueira. Non deixa de ser paradoxal que cando hoxe se pretende restituir a verdade dos feitos históricos e se proclama que o reino medieval da Galiza existiu e mesmo que foi relevante e que a lingua galega foi unha lingua normal durante séculos, de seguida se lanzan acusacións de anacronismo histórico e de visións reduccionistas e excluíntes, como se os grandes estados
tiveren dereito a moldearen a historia a seu favor, mesmo a falseárena, en canto ás comunidades políticas e lingüísticas que as integran, lles é negado o dereito a proclamaren a súa existencia e o seu papel na historia. Cando se nega a existencia do Reino da Galiza en determinada altura, non é para dicir que nese territorio non había unha autoridade rexia. Dice que se trata do Reino de Asturias, de León ou de Castela, aínda que para iso haxa que falsificar a documentación histórica. E cando se afirma que o galego perdeu o carácter de lingua de cultura xa no século XIII, é para acrecentar que foi a lingua castelá a que se converteu na variante romance de prestixio en territorio galego. A conclusión é clara. Se antes non se escribía en romance, pois o latín era a lingua da escrita no occidente europeo, e se nese século XIII o castelán xa pasa a ser a lingua A da Galiza, entón o galego foi sempre unha lingua B, primeiro subordinada ao latín e logo ao castelán. Por tanto, o galego nunca foi unha lingua culta, nin de prestixio, nin tivo funcionalidade social relevante. Face a esa distorsionadora visión da historia da Galiza e da súa lingua, vaiamos aos feitos documentados. A Galaequia foi durante séculos o reino cristián alternativo da Hispania musulmá, así recoñecido polos árabes e polo papado en a documentación que temos en diferentes linguas, e con grande presenza en Europa. A pesar de na historiografía oficial española o reino da Galiza prácticamente non existir ou simplemente figurar como subsidiario dos reinos de Asturias, León ou Castela, na documentación medieval aparece constantemente citado, outorgándoselle grande relevancia. Dannos testemunho disto dona Carolina Micaelis, Colin Smith, Miguel Anxo Murado, Camilo Nogueira, Anselmo López Carreira, entre outros moitos pesquisadores e estudiosos que agora xa non me vou parar en citar, porque mesmo tamén xa vexo que en textos que se entregaron xa figuran aí. Resulta que o Reino da Galiza existiu co seu propio nome e que, como tal, é citado na documentación da altura, ben este en latín, en árabe, en inglés ou en francés. E resulta tamén que a lingua galega aparece de facto na escrita desde o primeiro momento en que os romances sustitúen o latín nese ámbito. E temos igualmente testemunhos e evidencias que deixan en claro que foi primeiro a lingua cortesá do Reino da Galiza e logo tamén dos reinos de León, de Castela e de Portugal, cando estes se constituíron como tales, sempre posteriores á existencia do propio Reino da Galiza. O Reino da Galiza, con capital en diferentes cidades, ten como lingua o galego, romance falado na corte de Afonso VI, a principios do século XII, e polo propio monarca nesa altura, segundo o testemunho do historiador e bispo Prudencio Sandoval, e aínda no século XIII era falado polos reis casteláns Fernando III e polo seu fillo Afonso X, como veremos a seguir. O galego é, pois, lingua da corte na Galiza, en León e en Castela, mais tamén no Reino de Portugal, que xorde como consecuencia dunha división da Galaequia, do Reino da Galiza, no século XII, e que, por tanto, non pode ter máis lingua que a galega, con esa propia denominación. Como afirma o filólogo brasileiro Francisco da Silveira Bueno, nos séculos que precederan a fundación do condado portucalense, non nos é lícito falar de Portugal, e, por tanto, do portugués como idioma de nacionalidade, porque non se pode falar en lingua portuguesa cando Portugal aínda non existe, di literalmente este estudioso.